Recordades ese momento nas nosas vidas en que escoitar a palabra Galifornia non era tan raro? Sí, iso sucedeu, non o podemos esquecer. Persoalmente, considero que en Galicia non temos nada que envexar a California. Pero sabedes que temos en común? Que todos collemos olas. Collemos o carro e imos ver se uns colegas de Muros me dan un par de clases. Noche de party, musicota en tu coche, ritmos indie, que este fuego no pare. Estamos preto da Area Maior, que ademais de ser unha praia fermosísima, é escenario de vivenzas de The Rapans. Aquí a banda de India e Garage unen lazos, fan deporte e botan unha risa. Ei, rapantes, gústame máis o voso coche, vou para aí. Vente, que che facemos sitio. Chavales, vamos quitar a tabla de aquí. Casi non vos vexo a todos. Eu non teño nin idea de surf, pero tamén é certo que son de interior. Vos practicades todos ese deporte? Pero tampouco temos ni idea de surf. Exacto, non nos poñemos de pé. É un reto que temos. Nos compramos tabla e fronteamos por aí, en plan... Para hacerme el chulo. Claro, e chegamos ao pico como se fóramos os reis e botamos a todos fora. Decideme unha canción que poñades vos e camiño a facer surf. Moralito, de La Gota Fría, un tema. No, la gota fría de de Carlos Vives. Un moralito. Ela va sendo moralito moito tempo. Non é moralito, é a gota fría de Carlos Vives, vale? Aunque dija moralito, vale? Veña, vamos, poñela. Pero hai que cantar, eh? De moralito, daquel día que tuviste burumita y no quisiste hacer parranda. Te fuiste de mañanita, sería de la misma rabia. Pero llevo yo, ¿pa qué? Contoume un paxariño que decidistes facer o grupo de noite. Pero como se materializan as palabras unha noite de festa e logo nace un proxecto formal? Anos de traballo, é de Xama insistindo. Isso aí é verdade, porque a verdade é que Xama foi moi responsable nisto. Mira, vai che querer moitísimo miña nai. Nós cada resposta que dijas é cachondeo, no, é cachondeo. Sí. Empezou cunha botella de ron, polo medio. A partir de aí, fomos querendo un pouquiño máis o de Xama. Entón, claro, nós fomos falar o mítico, o que se di, a putivuelta típica, sabes? E topámonos. Porque nós somos de distintos grupos de amigos, conocémonos todos e tal, pero como somos distintos parroquias, sabes? Entón hai botellóns cruzándote con outra xente, por exemplo, falaba moito con Matías Borracho sobre a vida. En plan, relacións morales da vida e todo. Pero ainda non fui aí, animal, estás saltando aqueles. Daí levábamos o mellor sin tocar a guitarra anos. Pois veña, vamos quedar para ensayar. E quedamos o de Xama unha vez. E a partir de aí quedamos outra vez e xa tíamos 3 cancións. Entón dixemos, va, ahora hai que meter aí material. E foi cando disparamos a Matías e a Xaquín. E Matías que... Xaquín, porque Xaquín era máis accesible. Xaquín non tocaba a batería, pero enrollouse. Matías foi un hijo de puta. Matías quería tocar o piano e non tiña nin piano. Naseu por morriña, por sentimento, porque tiña que nacer. Porque o ron fai amistad, e o whisky tamén. A ginebra non dan. Que tal chollar desde o rural no mundo da música? Prácticamente non chollas. Sabes, a música, de repente dices, tens que ir tocar aquí e vas. E vas e espera volver, sabes? Pero en Muros hai... Pouca industria. E calidad de vida. Porque ahora xa sodes profesionales e máis ou menos vivides todos o grupo. Si, mal vivimos. Profesionales tampouco somos, tampouco nos vamos flipar ahora, sabes? Ocupación principal, o grupo. Sí. Eu que sei, estás aquí, que estás a 40 minutos de Santiago, vas a Santiago, tal, que hecho todo máis ou menos cerca, pero ao mesmo tempo non, que te tens que desplazar é un coñazo. Pero preferimos vir aquí, porque vivimos con nosos pais. E non temos gastos. A ver, que canción vos recorda a vos a Muros? A peneira de Terutalina. Temazo. Temazo. Fijo? Sí. Todos? Sin puta Quítalo duda. aire, Samuel. No, que non lo quitou miña nai. Quitónolo miña nai. Que levou a camiseta das nosas e dixo, mírame se este rapaz teño un aire. Jurado por mi vida, Jurado por mi vida. Ola que ter posto nós antes, Jurado, levou unha miña, joder. Pero quitoucho a ti solo. Bueno, quitónolo a todos. Non hai aire. Non temos aire. Non hai aí. Por veña. Un pouco. Eres libres, verá, ela non está, pero ven agora, era filla dunha mãe. Na praia estou tomando sol. Ai, espera. Miro pras chicas. Quen diría que algo vai pasar? Quen diría que os nazis van chegar?
Somos calvos, temos que peinarnos, temos que disimular ben. Eu tiño máis que asumido. Falando de moda, tremendos outfits nos concertos, Forman parte do show ou podo topar así de guapos na cola da peixería? Sería parte do show, pero é que o sei dicir, normalmente tamén somos vestir así, uns máis que outros, sabes? Matías, por exemplo, leva todos os días, sabes? E o mellor o día que non leva, pois diste, onde vas así? E máis dalle un pouco de importancia aos concertos, sabes? Porque te fai sentir distinto da semana. Cando te vas para tocar e vas co traxe e tal, xa te sientes distinto, sientes unha estrella. Ti chegas a un concerto e si ves ao grupo que este tocando, de repente, todo vestido así, elegante e tal. O batería sí. O batería sempre porque ten que tocar, é buenísimo, ten que tocar rapidísimo e sudará moitísimo, supoño. É incomodísimo o traxe, unha vez que se che peja nas rodillas, pásanos a nós, que somos guitarristas, baixistas e tal. Imagínate o batería. Xaquín fixo guai, porque Xaquín compra traxes cortos. Que é un pouco así alternativa para ir cómodo, pero ir elegante igual. O primordial é tocar, estar cómodo tocando. No seu caso, no noso non, nos temos que joder. Eu pensei que era un pouco para así verse guapos entre o escenario, Claro, é chulería. para logo mocear máis. É para as fotos, Non é para verse, é para que nos vexe. claro, é as fotiño para as paivos, claro, para as paivos. Unha paivo así que... Sí, por favor, podemos... Aprendede sempre Matías nos conciertos. Sí. Bueno, despois dos conciertos, sí. ollo, nos conciertos non. Se llama TM, é un rastreador no mapa. Eu teño a ubicación de Matías 24 horas compartida para encontralo. O peor de Matías é que nós temos a ubicación, pero sempre que perde, chega sin o móvil. Últimamente tuvo unha temporada que chegaba sin o móvil. Hai uns rollos que son AirTags ou algo así, que lle pegas con cinta americana, mételo aquí e digo, sí. Corres estas que teñen os cans, tío. Oh, tío, un chip. Un chip detrás da nuca. Si hai que poñer chip, man. E poñer as vacunas van tocar. Non me gusta esta pregunta. Derrapanse últimamente está en todos os festivais de Galicia, o sea, cartel que sae, derrapanse que está. Como levan as vosas familias esta presenza intensa no panorama musical galego? Están gastando moitos cartos en festivales. Sí. Podíamos dicir que as nosas familias están mantendo a mitad dos festivales de Galicia ahora mismo. Entre Cuba Libres, entradas e demais. Cando falábamos antes, en plan, nosas nais, bueno, cando dixemos que iríamos vivir da música, ao principio nos tomaron moi e tal, pero ahora que nos ven en todos os lados, digo, bueno, pois que vai. É unha excusa para salir o sábado, sabes? Ai, é que vou ver os rapaces, pois coñen unhas moñas que nas coñen. Sí. Meus pais botanme de menos. Sí. Non me ven nunca, porque entre semana non estou na casa, entón o fin de semana e sala a tocar. Non me ven. Non son moi festivaleros despois de aquí. Pero que te vayan ver algún Sí, día. algún día veñen. Ahora é cando me poden ver, senón non me poden ver. Tens que ir a un festival Pero a venme ahora na verte. tele. Para, a ver a que afinar esta guitarra. Rápido, afinar esta guitarra. Puxeme romántico, deixeiche janarme na pista de baile. Solo quería olvidarche, pero non paro de acordarme. Quero que sepas que sigo esperándoche no Portal 2. Primeiro avísame baixo. Oh yeah, baby. Claro, ti non viñas a aprender a surfear? Sí, vamos.